Outes dá un paso histórico na protección do seu patrimonio natural. O Concello acaba de selar un acordo pioneiro para garantir o futuro do río Tins, converténdose nun referente en restauración ecolóxica. O Auditorio Municipal da Casa de Cultura de Outes foi o escenario do acto final do proxecto Renatura Outes, unha iniciativa que durante 3 anos traballou na recuperación do río Tins ao seu paso polo municipio. Un dos momentos máis destacados da xornada foi a asinatura do Acordo de Custodia Fluvial, un compromiso entre o Concello de Outes, a Fundación CER e a Fundación Montescola para garantir a conservación, seguimento e posta en valor do río a longo prazo. O Renatura Outes é tamén un exemplo claro do que entendemos agora como transferencia e o intercambio de conhecimento, non? Que deixa de ser un proceso unidireccional para ser algo bidireccional e aberto no que a ciencia e a sociedade se enriquecen mutuamente para mellorar un valor social. O proxecto permitiu recuperar máis de 20.000 metros cadrados de espazos naturais, restaurar 2 km de cauce e eliminar especies invasoras, mellorando así a biodiversidade e a saúde do ecosistema. Agora, con este novo acordo, Outes consolídase como referente dun modelo de recuperación ambiental baseado na cooperación entre organizacións, comunidade científica e cidadanía.